Illa Ignorada é unha exposición colectiva cunha selección de obras que forman parte da colección CEGAC e que, ademais, a meirande parte das obras son procedentes de novas adquisicións e todas elas son obras que nunca se expuxeron neste centro. Unha colección é como se fose unha especie de enciclopedia que ten múltiples acepcións na que podemos bucear para buscar diferentes temáticas e tamén momentos do contexto sociocultural. Illa Ignorada ven un pouco de todo este universo e parte dun poema de Gloria Fuertes. Gloria Fuertes, metafóricamente, usou este poema para dicir que todas as persoas somos illas, pero que estamos interconectadas entre unas coas outras, non? Temos unha relación social e que, por tanto, se construe unha especie de arquipélago. Por outra banda, Illa Ignorada é unha declaración de intencións, o propio título, porque tamén fala dunha escolla de obras que, de algún xeito, son ou ben artistas ou ben pezas que foron invisibilizadas ou miradas que non foron tan tidas en conta, mesmo censuradas, ou artistas pois que durante un tempo as súas carreiras non se proxectaron como merecen. Entón tamén ten como esta doble connotación, non? Por unha banda, todas as persoas somos illas, somos entes independentes, coa nosa propia intimidade, pero por outra banda tamén, precisamente esa intimidade pode chegar a diluírse e ser máis ignorada. A cuestión é que no momento en que estas preguntas, estas visións personais se materializan na obra de arte, forman parte dun contexto. Entón podemos darnos conta de que realmente temos máis en común do que poda parecer. A exposición conta con 3 salas e en cada sala hai uns versos de Gloria Fuertes. De algún xeito plantéase un percorrido case a modo de poema e cada un destes versos digamos que nos dirixe conceptualmente cara á intención da sala. Son salas que tamén están interconectadas, non? E o que se propone é un tránsito entre o eu e o outro, ou as outras persoas, para partir do individuo, da individualidade, cara ao común, cara á colectividade. Nesta primeira sala partimos dunha selección de pezas nas que está moi presente esa idea da individualidade, nas que cada artista pousa os seus sentimentos, emocións, conexións relacionais tamén, son pezas moi íntimas que se van intercalando, non? Ou que se van interconectando unas coas outras. Por exemplo, temos as pezas de Abel Azcona, na que, bueno, estas obras parten realmente dunha performance na que el foi narrando durante varias horas pois o seu crudo relato vital, por tanto é unha peza que fala da súa propia autobiografía. Despois tamén temos estas pezas de Fina Mantiñán, que é unha artista galega que durante moito tempo foi completamente descoñecida. Ela fixo a súa carreira artística en Francia, tamén nun momento no que, bueno, pois co franquismo en España as mulleres artistas non eran recoñecidas e tamén tiñan moitos problemas para levar a cabo a súa profesión. E agora, nestes últimos anos, estáse dando a coñecer un pouquiño máis a obra de Fina Mantiñán, unha obra moi interesante, como se presenta nestas colaxes, que ademais ela mesma dicía que para ela a colaxe e a abstracción é un xeito de explorar as súas emocións, sentimentos e mesmo a súa posición vital e política, dicía tamén. Por tanto, tamén na mostra conviven artistas de diferentes xeracións, o cal é moi interesante porque podemos ver como hai intuicións, intereses, etcétera, que se conectan a pesar da distancia temporal. Seguimos con esta idea da intimidade e de como se pode falar das persoas non só a través do rostro, dunha imaxe física da persoa, senón a través dos nosos rastros, do que deixamos, non? Neste sentido, por exemplo, temos estas pezas de Amparo Garrido, na que ela vai fotografando diferentes espazos interiores, que nos van contando non só a identidade da persoa que vive ali, senón que tamén nos pode dar unha idea pois mesmo das clases sociais dos barrios, dos diferentes lugares e localizacións nas que fai as fotografías.
Tamén hai cuestións que falan do corpo, non? De como nos relacionamos cos nosos corpos, por exemplo, a peza de Andrea Costas, onde aparece o seu corpo ao lado da súa avoa, sen filtros, unha imaxe onde podemos ver como vai pasando o tempo e como inflúe no aspecto físico da persoa, pero onde podemos ver tamén que hai algo moito máis alá, non? E que ten que ver coas relacións interpersoais que se crean nos lazos familiares, etc., e con que hai moitos corpos moito máis alá dos patróns oficiais que nos queren vender, e diso tamén fala, por exemplo, Vicente Blanco, nunha representación case que da outredade, ou polo menos dun corpo que tamén ten moito de psicolóxico. Esta segunda sala funciona como un espazo de tránsito, case que de repouso ou de cuestionamento, para facerse unha pregunta, porque as dúas pezas que temos aquí construen precisamente esta interrogación, non? Se preguntan pola imaxe e polo sentido das imaxes e a carga que lle damos as persoas a estas imaxes, non? Por exemplo, a peza de Íñigo Rollo mostra unha serie de imaxes satélite, acompañadas tamén dunha peza audiovisual, que foron empregadas para xustificar a invasión de Irak. É dicir, como se construen as imaxes, pero sobre todo que relatos se lles quere aportar, non? Poden servir para xenerar unha serie de relatos históricos para construir unha identidade que tamén pode ser falsa ou mesmo para modificar a mentalidade dunha sociedade en concreto, non? Para xustificar barbaries, por exemplo. Ademais, Íñigo Rollo o que fai é engadir pequenos bocadillos a algúns cómicos con esa linguaxe do cómic para introducir unha pizca de humor a todas estas cuestións, pero tamén fiando todo a través dos relatos históricos. Por outra banda, esta peza de Regina Silveira titúlase Quimera e fala xustamente desa idea de simulacro, porque realmente o que vemos é unha bombilla que, en lugar de dar luz, proxecta unha inmensa sombra. Entón, aquí volvemos reflexionar sobre é real o que vemos, non o é, como nos inflúen as imaxes, como as construímos mentalmente. Por iso digo que ao final é unha sala de tránsito entre ese eu individual como esa construcción da imaxe, das pezas audiovisuais, das pezas artísticas, etc., conforman unha serie de relatos que poden ser verdadeiros ou falsos, e como finalmente todo eso vaise interrelacionando e dá paso ao colectivo. Nesta terceira sala establecese ese paso, como comentábamos ao principio, entre o eu e as outras persoas, e falamos máis do colectivo e das cuestións que de algún xeito nos permean, que teñen que ver coa nosa contorna e que poden construir formas de pensar que implican a unha colectividade. Veremos temáticas que teñen que ver co territorio, por exemplo, tamén temos unhas pezas de Luis Seoane e María Elena Montero, uns tapices, acompañado tamén do seu cartón, de como se foi construíndo ese tapiz, e que falan xustamente da idiosincrasia galega, do papel da muller nesa cultura galega e na socioeconomía, que establecen un diálogo directo con Sonia Navarro, que de algún xeito recupera esas labores tradicionais, ese traballo cotecido tamén da súa memoria familiar, que fala de como antigamente, e hai non tantos anos realmente, a artesanía non era tida en conta e o traballo cotecido moitas veces asociábase ao feminino e a unha arte menor. Entón, é interesante xerar estas relacións porque ao final son artistas de momentos moi diferentes, de xeracións moi diversas, pero hai conexións temáticas e intereses que todavía nos interpelan. Despois tamén temos a peza de Casigueiro, que establece como unha especie de danza en relación ao baile galego, pero que tamén fala do perigo que temos de que se perdan esas tradicións, non? E de como a globalización moitas veces acaba diluindo unha cultura propia. Ao final tamén moi vencellado ás pezas das que estábamos a falar previamente. Despois tamén temos o traballo de Ariadna Silva, que tamén se vencella cos artistas dos que estábamos a falar, e que nos trae á memoria novamente o desastre do Prestige, non? E de como a paisaxe aínda ten esa memoria, esa ferida nas propias rochas, non? Son rochas de costa
que semellan limpas, que semellan con manchas orgánicas, pero que realmente son manchas que todavía están aí despois de anos, que son manchas de chapapote. Entón, de algún xeito, tamén é unha reivindicación ou polo menos lanzar unha pregunta do que ten que ver coa inxerencia política, como se tratou o tema e como se foi esquecendo. Novamente, esa forma de ignorar moitas veces os relatos e as narrativas, non? Para construir outras máis oficiais. A escolla dos versos de cada unha das salas o que busca é invitar ás persoas espectadoras a que de algún xeito conecten coa temática, non só da exposición, senón da sala en concreto, e sobre todo rematar cunha idea, non? Coa idea de que se poderán borrar as pegadas, poderase tratar de desviar os discursos ou mesmo de invisibilizalos, pero a arte ten a capacidade, no momento en que materializa unha idea, unha reivindicación, por exemplo, ten a capacidade de que sempre quede un rastro, non? Do que podemos tirar e que se poda rescatar.